Auga Escola, a nosa sección donde coidamos da auga. Sabedes que é un tesouro e témolo que gardar. Xogamos a un sabías que? Augas que veñen, augas que van, augas que non sei onde me levarán. Augas que están vivas, augas de coral, que nacen no río e que dormen no mar. Augas que veñen, augas que van, non as sabedes. Augas que non sei onde me levarán. É super chula, cántame. Ai, temos que escutar máis música galega e deixarnos del Despacito. Que tal estades? Moi ben. Que teimos da charla, claro, hoxe tenes ganas de escuitala, ou que? Pois, sí. E tú non parabas de facer preguntas? Sí, non para. Responder. Gustavos a charla de Viaco de hoxe? Moito. E que vos chama a atención? Pois, los experimentos sobre todo. Vos sabedes que eses experimentos prepararonos eles en mini para que vos poidades entender o que é unha potabilizadora, depuradora? E os sitios que vos enseñaron, coñeces algún dos que che dixeron? Sí. Cal era o que che sonaba? O dos coñas sonaba, che? Sí. Sí? E por aquí que nos falaron de un tamén que había? Ora temos que fixar nas pegatinas donde poña Viaco. Sabemos que aí están preparando a auguinha que nós bebemos. É importante tratar ben a auga. Moito, porque necesitamos auga para beber e estar hidratados. E para a piscina, para bañarnos tamén. Sí, para refrescarnos. Para refrescarnos no veranito, que mola muchísimo. Vos, que detalle? A ver, decídeme unha cousiña que fagades para cuidar da auga. Unha así de rápido. Non ensuciala. Non ensuciala. Non deixar a auga correr polo grifo. Pois tomen nota que os pequeniños e pequeniñas son os que máis saben. E os adultos temos que aprender un pouquiño máis, porque a veces que non somos máis desastre. Os pequenos ou os grandes? Os grandes. E da charla, veña, que querías dicir? Algúnha cousinha máis? Un chiste. Un chiste? Que sorte temos, un chiste. E vai sobre auga ou non? Non. Bueno, pois nada, veña, desgaleño un chiste. Que é de diferencias entre un chicle e un avión? Que el chicle pega e el avión despega. Muy bueno, una cosa que chiste. Digo que clase. Bueno, clase. Ay, ainda teño chip da, ¿verdad? Clase, qué día. ¿Cómo dice clase? Dice, pff, clases, estamos de verán, de vacacións. Uxía, ¿qué tal? Pues muy bien. ¿Qué te da clase? Pero estabas aí da estudanta. Preguntabas mogollón de cousas, respondías moi ben, porque hoxe estamos a falar do ciclo urbán da auga, verdade? Sí. Tú coñecías os de Viaqua? Non, só sabía que era unha empresa de auga. Ai, agora mira tú todo o traballiño que fan estes biólogos, por exemplo, verdade? Que ben explican. A ver, pois contame sí. Un pouquiño eso donde tú participaches nese experimento, que tiveches que facer? Pois era unha especie de depuradora en mini, que olleron a auga do río que estaba moi sucia, que tiña pedras, restos de ramas, terra, barro. Entón, a botas na máquina esa, cando o meu compañeiro deulle o botón... Pois se tiñas a Edgar aí, axudándote. Sí. Cando deulle o botón, pois empecé a depurarse. E saiu super limpio. Que ben, non pasades, non? Pois sí. Porque isto así é divertido, aprendemos mogollón de cousas e ao mesmo tempo no. Pasámolo pipa. Sí. Queres volver a charla logo, Xía? Sí. Pois veña, nada, disfruta, Xa. Ai, canto aprenden os nenos, tamén no verán, non é solo enredar. Bueno, aprender, enredar. Hola, Edgar, que tal? Bien. Que ben, estás a pasar aquí, Sí. Mira, por fin te coñezo, porque me tiñan falado tanto, tanto, tanto e tan ben de ti. E con esa sonrisa que sempre andas, que xa tiña gana de entrevistarte. Que tal hoxe con Viaqua? Bien. Participaxe, así que ando veches dando os botóns no experimento. Sí. E que che parece? Bien. Gústache? Que aprendiches? Sí. Que é o que máis che chama a atención de todo o que nos dicen aí os nosos biólogos? Amigos biólogos. A ver como sale o segundo experimento. Ai, porque estámolo perdendo agora. Sí. Caches, vai ser culpa miña. Pero podemos ir a outras visitas da ecología. Sí. Sí. Contame, a ver, que máis están aí facendo eles? Hablando del agua. Uhum. De la potabilización. Estupendo, eh? Tú crees que temos unha boa auga en Ourense? Sí. Bueno, deixo que vayas pilotando por aí. Que me encanta como pilotas por equipo la obra de natureza que tú silla. E mira, aunque o programa xa falamos de ti, estivemos outro día aí na horta, xa che fixeron unha rampiña para que tú puderas ir a sachar. Onde veron os compañeros preparando a pista para ti?
Sí, así le inundaron toda. Ay, cachis. Bueno, a ver si la tercera vaya vencida, ¿qué te parece? Sí, pero ahora ya no quieren volver, dicen que está acabada. Bueno, yo puedo ayudar si quieres, ¿eh? Vale. A facelo. ¿Y él? Martín, tú tienes que apuntar, hay que apuntarnos todos a trabajar. Dice que sí. Muchas gracias, dice que vayas a charla para que no la perdas. Vale. No perdas esa sonrisa siempre, tenla siempre, ¿eh? Sí. Hay que contarse. Crear coas mans un experimento, pilas con limóns e concienciarte con Fatiropina. Con Fatiropina descubriremos a orixe da enerxía. Faremos unha pila de limóns, un taller creativo onde misturamos a ecoloxía coa ciencia e coa arte para ecocienciarte. ¿Os acordáis que el globo atraía los o el pelo o a los papelitos? Vale, porque el globo, cuando lo frotaban la cabeza, empezaban a saltar los electrones y entonces, cuando se acercaba el papel o el pelo, ¡pum!, lo atraía. ¿No? Nosotros estamos... Efectivamente, los electrones tienen una carga y atraen las cosas. Por ejemplo, el pelo de Alba, o el pelo de Paula, o el pelo de Lucía. Esto fue el primer imán que encontraron, ¿vale? El ámbar. Fue el primer imán. Entonces, a partir de ahí, como esto en griego era, se llamaba electros, dijeron, bueno, electros, electrón, vamos a ver. Y lo que vamos a ver hoy es la electricidad. Si pones dos metales que transfieran electrones dentro de un conductor, que o limón, o hidrógeno, que tengo limón, es súper hippie, comparte mogollón. Quiere coger de aquí, le dar de allí, todo. Quiere compartir, ¿vale? Esto son clavos de acero que están galvanizados para que no se oxiden. Galvanizados quiere decir zinc. O zinc es un metal que es súper bondadoso y da un montón de electrones. Y después hay otro que o cobre, que o das monedas, que es muy pesetero. Vale, o cobre o que vais a hacer es coger electrones, es súper pesetero. Aquí, esto ten zinc, vale, que lleva a dar os electrons o cobre. Vale, pero eu ainda que poño zinc aquí o cobre aquí, se non meto un conductor no medio que vai ser o ácido do limón, non vou poder producir enerxía. Sí! Visteis? Sí. Saco de dos Nico. Sí, es ese. Qué guai. Cada vez queda menos para o verán e xa podedes ir facendo plans. A que vos vamos a animar? A ir a un campamento. Queredervos anotar? É moi ben acompañada nunha zona estupenda. Ana, moitas grazas por recibir o xornal escolar. Que tal estás? Moi ben, moitas grazas a vos. Eu veño por unha temática. Encántame tema campamentos. Eu son partidaria de que deberían ser todo o ano, pero bueno, ora orientados a que ven o verán e vos tendes unha proposta, non? Quenes vinder sendo? Que campamento propoñedes? Contanos un pouquiño, Ana. Vale, pois nós somos a Asociación de Lirio dos Sureis. Traballamos aquí na zona da Baixa Limia, englobamos varios concellos e moitos tipos de actividades diferentes, de actividades de dinamización rural da zona como actividades de promoción turística. Este ano, vale, somos varias xente no equipo, este ano decidimos lanzarnos e, bueno, por esta proposta de campamento, ¿no? Invitar a campamento, a infancia. Vamos a centrarnos este ano en infancia, en 8-12 anos. E, bueno, queremos amosar esta maravilla de sitio que temos. Porque onde estamos exactamente? Albergue a Viva, non? O que onde vades dormir aí?
Estamos un curso de dorme, pero bueno. En los campamentos poco, a verdad que sí. Pero estamos no campamento a Viva, na aldea de Maus de Salas. Unha aldea, a verdad que moi tradicional, moi bonita. Está en un enclave único, co embalse dos Salas aí embaixo. Aí está rodeado de mámoas, de dolmes, das montañas do Surés, que son increíbles, e está aquí no Concello de Muiños. E como va de ser capaces de organizar e programar todo para que os nenos e nenas veñan a disfrutar destas actividades? Que tendes aí de propostas? Contanos algo, para que se animen a vir, claro, que claro. Todo isto é para que vos animedes a anotarvos ao campamento, que lle va de chamar exactamente... Campo do Xurés ou tendes xa un nome específico? Bueno, pusemos Campa Natura e Parque do Xurés, Campa Natura no Xurés. A ver, a nosa idea, tamén somos bueno, as dúas que organizamos en concreto, vimos un pouco do eido da educación e nos gusta máis a educación non formal que a formal e bueno, tamén estamos curtidas no tema de campamentos, o veño da rama do escutismo, entonces bueno, a nosa idea de campamentos é diferente da que se ven realizando noutros sitios. Entonces bueno, nos queremos lanzar propostas de natureza, medio ambiente e bueno, está claro que hai que divertirse moito, pero queremos que a educación sexa un factor clave. Caixa valores, mantelo aí, verdad? Manter os valores, que mentras se xoga se aprende. Fátima é unha experta en experimentos científicos. Sabémolo, por a nosa fatiropina no xornal escolar. Sí. No, ela sabe moi ben e o leva moi ben cos nenos e nenas. Entón, bueno, a nosa proposta é esa e queremos ensinar orientación, facer unhas pequenas rutiñas pola zona. Nos gustaría tamén baixar a visitar o campamento romano do Aquis Quercernis, que hai aquí en Bande. Bueno, eso, dar a coñecer a zona e que o pasen moi, moi ben. Promete moitísimo. Exacto, eu creo que sí. Como poden facer os nenos e as nenas para anotarse as familias, para tervos aí en conta? Ben, bueno, pois temos, hoxe en día está todo no Facebook, nas páxinas web. Entón, temos o Facebook da Asociación Lirio do Xurés e, bueno, aí temos o cartaz, nos podedes escribir o correo electrónico, que é liriodosurés@gmail.com, todo en minúsculas, e o senhor chamar o teléfono que poredes por aquí en baixo. Aí a cosa que tamén nota. Exacto. E que veñan a disfrutar, non? E que veñan a disfrutar e que calquera dúbida que teñen as familias en canto a prezos e datas e todo eso, que non lo pregunten, que tampouco non queremos que ninguén se quede sin participar si é por causa do tema económico. Eu creo que se poden mirar as cousas e se hai que subvencionar, se subvenciona, pero non só que queremos é que os nenos e nenas participen e venen a pasalo ben. É boa notar o meu neno, sábelo. Sí. É un amante da natureza, ten que vir ao Xurés. Estar con vos, André González. Moi ben. Moitísimas gracias, espero que escoitedes esta proposta e que vos anotedes. Moitísimas. Nada, gracias a vos. Agardamos verbos por aquí de novo. Tens que facer un para papás e mamás. Ah, pois tamén o temos en mente, que conste, que todos os venás non lo dicen. Tamén o temos en mente. Sí, sí, sí. Aquí en Maus de Salas, además. Grazas. Grazas. E rematamos. Abrazada a natureza, queredia, mimadea. Pasadio ben, ata a semana que ven. Adeus. Adeus.